Ola, boas a todas. Son Beatriz Busto Miramontes. Aquí estou ca Rosalía e máis co Un País a la Gallega para compartillar con vos que na familia Galia a través estamos moi contentas de decirvos que vai a sair unha segunda edición do libro. É motivo de moita alegría para nós, primeiro porque eso significa que a primeira edición está esgotada, o que é maravilloso, e segundo porque ademais de todas as alegrías que o libro xa nos ten propiciado, como o Premio Follas Novas por ensaio e investigación no ano anterior, creemos que a edición está mellorada, non só está corrixida, sino que está sustancialmente mellorada, porque agora hai de ter para cada material nodo que refire o texto un código QR que vos vai a permitir acceder dentro dos dispositivos móveis a ese material para un pouco mellorar esa experiencia de ver lendo, ou ver cinema lendo ou ler vendo cinema. E tamén vai a ser máis bonito porque leva tamén algúns detalliños a maiores a cor e nada, que estamos moi contentos e moi contentas e que creemos que quedou moi bonito. Entón, nada, darvos un saúdo e unha aperta dende aquí e animarvos a disfrutalo, que gostedes moito.